Xosé Lois Vilar Pedreira, ao que lle damos a benvida e tamén lle agradecemos a súa presencia nestes encontros arqueolóxicos. É licenciado en Xeografía e Historia e a súa especialidade en Historia, Arte e Xeografía de Galicia, e o título da súa ponencia é Intervencións Arqueolóxicas no Patrimonio, o Instituto de Estudos Miñoranos, que polo que me acaba de contar refírese aos tres concellos do Val Miñor. Díxome que iba a andar por aquí de pé, co cual supoño que será unha intervención moi entretida e moi agradable. Moitas gracias. Grazas primeiramente a organización, na persoa de Vítor, por convidarnos a estar aquí. Tivemos onte unha intervención bastante semellante, pero con máis tempo, con casi unha hora máis de tempo, nun máster que hai de restauración na Escola de Minas en Vigo. Era moi semellante a esta, pero en vez de centrarnos exclusivamente nas intervencións arqueolóxicas, que era a parte central, era explicar a defensa do patrimonio por activa e por pasiva que se pode facer desde Falou Xoán Carlos, a parte das empresas de arqueoloxía, falaba despois de nós, falaba Pablo Diz como policía, etcétera, etcétera. Ben, nos decir... Nós somos unha institución, unha asociación que se define como asociación sen ánimo de lucro. Eso significa que poñer cartos sempre. O que pasa. Non vou explicar porque me dixeron que media hora clavadinha que te dejanas de ir, que estades fartos, estar aquí todo o día xa. Entón, pois, eu fixo un amigo final. Fixemos o ano pasado de 10 anos de traballo e o modelo de organización que temos, o que se puxo cando nos constituímos alá polo ano 2000, foi unha cosa semellante ao seminario de estudos galegos, por seccións. O director da sección de prehistoria, arqueoloxía, geografía, historia, de ter máis subtítulos aínda, está por aí sentado, un rapaz máis novo, máis guapo que a min, Eduardo, e toca a min explicar que serie de traballo levamos feito. En actividades tocamos as distintas seccións, pois, publicacións de libros, clubes de lectura, axuda e colaboración con comunidades de montes, con transacciones culturais, cos concellos, que non sempre se levan ben con nós. Neste momento estamos nun local que nos queren votar, xa levan a terceira intentona para votar, porque non nos renovaron, somos incómodos ali. Pero eu vou me centrar, como hai pouco tempo, na parte de prehistoria, arqueoloxía e etnografía. As intervencións arqueolóxicas que levamos feitos nos últimos 10 anos. Aí mirades esa especie de índice, despois entraremos polo miúdo nalgúnas das intervencións. Claro, cando faz resume para ter que dar la charla desta, un CD, un CD que fixemos o ano pasado, no 10º aniversario, daste conta que o traballo que se leva feito durante estes 10 anos que é moito, e sobre todo unha sección máis activa que hai que decilo, é esta de prehistoria e arqueoloxía. Musealizacións varias, entramos despois nelas, non de moitos millóns de euros, cativeiras en cantabrantos, excavación... Que debería falar o Eduardo que está aí, que a excavación do cabrón, digamos así, é moi simpático o topónimo porque claro, o topónimo é o cabrón, está ao lado do río Miño, entón pasa moi encaixado o río, supoño que está a pesqueira do cabrón abaixo do río, e abaixo é o cabrón ou a punta. Por el civil, non sei para evitarlo ou para axudar, pero a jarita estaba en maio. E no medio, como así que non son que son dos primos, e aí son os cabróns dos primos. E aparte non me podes entender que quero plantar alvarillo. Pois aí temos outra excavación importante que sale unha prensa ademais. Consideramos dentro da arqueoloxía e da arqueoloxía casi sempre patrimonio material importantísimo, e levamos uns 6 meses insistindo moitísimo na revilla de toponimia, e poñemos un exemplo, pois se dé a tempo. Falamos máis por un minuto, en 2 minutos dela. A Xunta de Galicia votou os 24 técnicos que tiñan o SIDA, o Sistema de Información Territorial de Galicia, e 31 de Decembro mandou a todos para casa.
hai uns días, e nada máis entrar este novo goberno, os 17 técnicos e técnicas de campo que estaban recollendo o primeiro nariz e mandoulos para casa tamén. Neste momento, ninguén está recollendo que se van perder entre 1 millón e 1,5 millóns de topónimos. Cuadrados e recolleronse 9.950 topónimos. A hora de recoller aparecendo petroglifos, apareceron castros novos, unha prospección na Serra da Roda onde está o Concello de Oia, un sitio chamado Foso Pedriño, é o maior foso para cazar lobos que hai en Galicia, con 1.500 metros de paredes. A empresa de Santiago, local, que fixo a medida de Eurovento, unha multinacional xaponesa que nos quería colocar ali 21 muiños de vento e 130 metros de altura, obviaba algo que estaba na boca da xente, que estaba no mapa temporario, que era o alto do Foso Pedriño, Foso Pedriño. E teñen, iso que na cantoría do estudio de impacto medioambiental decía, somos especialistas en modelos predictivos na paisaxe de asentamentos do Gal Político Bronze, claro. E hai 4 ou 5 mil anos, pero os asentamentos de o Foso de Lobo da Inocente non acordou. Pasaba 4 pistas por riba e colocaba unos muiños en riba do Foso de Lobo. Que pasou? Que con as nosas alegacións tuveron, a empresa tuvo que trajar esos 3 muiños que non nos pode poñer exclusivamente polo Foso de Lobo, e non se puñen estes modelos predictivos da paisaxe, ta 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 ta. É toponimia, é cando un arqueólogo vai a unha aldea prospectar o monte preguntando aos paisanos a forras meses de traballo porque se está dando moitos datos. Ben, isto é mental. Proxecto 3D está salindo a prensa eses días, ainda que a prensa puña que a prensa que facía en Galicia, non é a primeira que se fai, levantamento de petroglifos con 3D, é unha cosa que hai alguna foto aí que se pode mirar, non sabedes como é, que é propaganda na porta, ademais. Temos unha faceta que é a máis desagradable de todas, pero necesaria, porque senón quedámonos a pasos de xigante sin xacementos arqueolóxicos, que actuar de denunciadores, pois temos que facerlo. Despois dedicarei aí varias fotos, se dá tempo, a unha finca de kibis, que planta a finca de kibis en riba dun petroglifo, non en riba. Primeiro rompeo, aproveita as bases do petroglifo, agora un petroglifo enxisto nunha parede vertical, moi raro, moi escaso en Galicia, e fai con iso o calco se desfai. E despois planta en riba dun asentamento romano, non sabemos de que calibre. Os dous catalogados, pero claro, catalogado pola Xunta, o Concello non sabía nada, pero bueno. O mismo que deu permiso é presidente de Montes, conselleiro de urbanismo, tenente de alcalde e guarda forestal da zona. Antes de denunciar, chamámoslo a él e levámoslo ao sitio. Enseñámoslle os pesos de tear, ánfora, tegula, mampostería, ao limiar dunha porta. Foi avisarlle iso o día seguinte plantarlo solo en riba da posible vila romana para acelerar máis a destrucción. Pude entrar, obteño no coche, a sentencia da fiscal. La finca Quiria, la finca propiedad, la rotulación de finca de Quiria de la propiedad de Quiria Atlántico, que actuó sin licencia municipal, no contrapasó nada. Nada, nada, de nada, nada. Los malos somos os. O alcalde sacó a sentencia, nun pleno era o punto do día, diciendo que non lle pasou nada. Catalogado, denunciado, sin licencia e sin nada. Ben, percorridos didáticos, ben. Facer musealizacións, actuar sobre os acementos arqueolóxicos. Se despois non temos esta superestructura, que podemos chamar así, unha superestructura inmaterial, aquí teñen que entrar asociacións culturais como a nosa, neste caso, que deberían entrar comunidades de montes e concellos, que poño diurnas e nocturnas ou de nocturnas, porque facemos visitas a ver petroglifos de noite. Pensade que se oferta cultural se fai en condicións, a resposta cultural é boa. O día 11 de agosto do 2010, no siglo 2009, no Monte Tetón, o maior petroglifo de Galicia en tamaño xunto co de Sabaxán, saímos de días na prensa, que denunciamos tamén, porque en riba do petroglifo de Sabaxán hai unha granxa de vacas, bosta, e ali hai dous laberintos, que non se coñecían, que non se xente vinculada con nós, un ten 1,65 m de diámetro, que é máis pequeno, pasa todos os días o chimpín e o Mitsubishi do propietario da finca. Non pasa nada. Ten 3 multas, 2 apercibimentos que mandou Xulio Carvalho outro día, non lle pasa nada, non pasa nada. É un ben de interés cultural, aire libre. É un cadro de Luis Soane colgado da Ponte de Rande, están a pedradas con eles. Non pasa nada. Está arquivado o caso. Rei Pichel por un lado, o que temos de delegado, non pasa absolutamente nada. Unha zona deprimida como Sabaxán sen Mondariz.
a un quilómetro de Petroglifo, para aumentar o conxunto, está o foxo de lobos máis bonito de Galicia, con foxo de doble converxencia, en perfecto estado de conservación. Ben, este percorrido didáctico, o que vos falaba das superestructuras, e, bueno, deixando a parte o sentido económico que isto pode ter, é moi necesaria. Que na fai? Fai no a Xunta, a Unión de Montes, Concello, nos facémolo, dentro de dos meses poñeremos as 25 ou 30 saídas que facemos todos os anos, o nacemos como Instituto Estudos Miñoranos para protección, conservación e divulgación do patrimonio natural e cultural do Val Miñor, é unha das actividades principais, entre outras que non vou entrar de revista, de charlas e todo iso. Se se preparan en condicións, a resposta, vos sabedes o que as 11 a 12 da noite, máis puxemos na semana que son as carreiras de San Lourenço, que despois non hai, está saindo moito, menos, menos un día normal desas cometas. 400 persoas, 300 persoas mirando para unha persoa que está falando ao redor dunha pedra. E, pois, que entón, é que algo interesa, pero que oferta, se oferta é gran hermano, mira, gran hermano, pero se oferta son petroglifos de noite, mira, petroglifos de noite, pero hai que darla, non? Ben, empeza a pasar, miramos casos prácticos. Achándose a eixo, isto foi un proxecto que nos concedeu economicamente, concedido pola Fundación Barrier, e o que estaba buscando está dirixido por, foi dirixida por Rosa Villar no 2006. No 2006, e claro, o que estábamos buscando nese xacemento medio mítico da bibliografía do país, que era Chando Cereixo, que a Xaime Garrido, arquitecto, a principios dos anos 70, apareceran de 270 útiles líticos de distintas características e distintas épocas, fixemos unha chea de sondaxes, tanto manuais como mecánicas, en toda Chando Cereixo, unha chan de 4 millóns de metros cadrados, entre Gondomar e Tomiño, a 300 e pico metros de altura. Claro, o ideal é a ver se buscaba a fogueira dos fulanos que estuveron aquí, estemos dentro de Miranos. Iso, evidentemente, non apareceu. E o que sí apareceu foi un petroglifo con 17 coviñas, un batolito granítico, que lle fixemos unhas sondaxes ao lado, e ali apareceron un resto de pavimento, dunhas lousiñas pequenas, apareceu un cotiledón de lantra, apareceu noutra sondaxe un silo e un fondo de cabana, con madeira queimada, con raspadores de siles, con cerámica sin decorar. Iso datouse a batería de datacións, unhas 8 ou 10 dan 3.500 e 4.000 a.C. Pero claro, donde está ese petroglifo ao redor, hai un serre perimetral que está desvendo aí, non está todo con esta calidade de conservación, hai un serre perimetral de 400 metros, ao lado dun humedal, dun nacemento do propio río Cereixo, que chamase río Salgueiro. O sea, unha datación, fondos de cabanas, silos e petroglifo, no que podemos chamar que é a aldea enteira conservada e coñecida máis antiga que temos en Galicia nestes momentos. Está completamente abandonada. Puxo un cerre perimetral que durou dous días, uns cartéis que romperon a balinazos, e non quedou nada dela. O sitio, o microtopónimo do sitio é as Campurras, o outeiro das abellas, no Concello de Gondomar, na parroquia de Santa Baia das Donas. Pasa varias fotos que temos aí. Ben, Alberto Petrolifo está aquí detrás, se o limpar había un fento seco alto, claro. Hai isto que ten en zonas 50 centímetros, en zonas un metro pico, este é un muro perimetral, ali un nacente do río, ten por fora unha zanxa de evacuación lateral, pero este comportamento na Serra da Groba, e fora da Serra da Groba, deste tipo de poboados, está advertido en varios sitios, polo menos en tres sitios máis, onde relacionado con nacentes de agua, con arte rupestre, en alguna foto que acaba de poñerte aquí, vas e hai estes cerres que cerran en si mesmos, non cerrando algo que hai, e que escavalos, que hai varios xa, que, bueno, aparte de decir que está todo debaixo da terra, quedou alguna impronta en superficie de poboados tan antigos e se confirma estas datas. Ali detrás hai unha mama, a mama dos cotareles, esa toda a chan, onde apareceron eses útiles litios. Pasa. Ben, detalles do muro. Dalle. Esa é o posible silo onde apareceu madeira queimada, restos cerámicos, dos raspadores de siles. Aquí nesta parte é o chan do fondo da cabana, con dous buracos de poste coas zapatas de pedra ali. Dalle. O petroglifo con ese
possibile solado que podría haber ahí. No dicen antes que al lado había esta pedra tirada que a máquina o limpar, bueno, parecía una pedra más, pero es una estela, ten o cortes o natural aquí, eso está cortado por este lado, y ten unos circulillos concéntricos na parte alta. Dalle también. Esta reconstrucción que fixo ahí Eduardo, poniendo a estela de pé, coincide con altura. No me voy a decir que está alineada con acento sol, pero es verdad, está en la dirección este-oeste. No vimos entrar en esas cosas. Mirades, a posición ideal, tiña os chantos, a especie de zapatas puestos ahí, as de 60 cubiñas, bueno, problemas de termoclasto, etc. A arte máis sinxela dentro das artes rupestres, deses dos grandes grupos, entre naturalista e figurado por un lado, e arte estatua xeométrica, o máis sinxelo que facer un punto. En toda a superficie da Chando Cereixo hai por lo menos tres sitios máis con arte, e tamén sinxela, nada máis que de Coviñas. Ben, Xaime Garrido, Rosa, non sei excavando, dalle. Ben, o que fixemos depois con musealizacións máis sinxelas, o arte do mundo sabedes que está no Val Miñor. Sempre está un campo lameiro, campo lameiro, campo lameiro, por todo son, a mirar todo o mundo está no Val Miñor. Xa o decía Cunqueiro, o Val do Fragoso é moi fermoso, o Val do Rosal é moito val, pero o Val Miñor é moito millor. E temos os pés do Galiñeiro, 30 metros de altura, quizáis o mellor petroglifo de armas de Europa, que é a Pedra das Procesións, unhas 30 representacións. Temos despois o Monte Tetón, que, bueno, está no Val Miñor caído para Tomiño, pero podemos recuperálos, facémoslle o favor ese. Hai concentración de círculos concéntricos de 3 e de 2 metros e medio de diámetro, unha superficie de máis de 100 metros cuadrados gravados, as portaxes e o real seco chamolle. E despois temos en Baiona, pero claro, en Baiona está na Comunidade de Montes, que o presidente da Comunidade de Montes é do propio, o alcalde de Baiona é do PP. Pois entón, cando baixa da autopista en Baiona, o cartel é de yates. Porque hai poucos yates no país, poñe yate, en vez de poñer o cartel dun panel de 15 metros de largo, de 5 de ancho, con 72 cabalos gravados. Non lle importa a ninguén, está musealizado, e de lo mirar depois nas seguintes fotos. E a arte rupestre da nosa zona, do sur da Ría de Vigo, está caracterizada, bueno, por abundancia de elementos abstractos, isto chamase o grichouso para os de Belesar, e máis bonito o pouso do bico para os de Baíña, e está caracterizada abundancia de elementos abstractos pola escaseza, ou millón, sendo en varias superficies da cantidad de cérvidos que pode haber no Porto do Son, que pode haber na zona de Campo Lameco, en Cotobade, e despois asociados a esta arte rupestre, eses cousas raras que non se sabe nin o que son, muiños naviculares de soporte fixo, dos que temos xa máis de 100 sitios localizados, en relación ou no ámbito da arte rupestre, próximos a máis arte rupestre, ou compartindo a mesma superficie. Hai máis de 100 sitios, descubrimos agora nos dos últimos meses varios petroglifos, varios muiños destes, en Cerveira, hai uns en Camiña, hai unha agrupación de 17, 18 en Valença, e temos os polo norte ato Morrazo, as excepcións dos Pericos, do Campo do Xastre na Jolada e outro que está publicado en Carnota. Pero a máxima concentración está na Serra da Roda e, sobre todo, nos Montes do Mauxo. E comparte superficie con outra das características que era a portada da charla, que son correticulados, moitas veces publicados como taboleiros de xogo, que algún pode ser un taboleiro de xogo, pero nada máis longe, reticulados como un que descubrimos outro día en Cotobade, unha pedra vertical ou unha pedreira goya na cara vertical dunha pedra, uns incompletos de todos os colores, tamaños. Que pasa? Que hai nos na Peneda Xerés, o Penedo do Encanto, que nos dicía outro día cando estivemos a buscarlo un portugués. Son exagerados para todo. É un penedo de moito cumprimento, facía así, chamos o penedo, era así, era de moito cumprimento, e chamos, e ten nunha maraña de arte abstracta de círculos concéntricos, ten un reticulado tamén, hai nos na zona de Camiña, polo norte para, que é o último que conozco, en Custoias, en Mos, eses dos de Cotobade, o sea, isto que é, ten algo Ramón publicado isto,
É unha moda que chegou da zona norte de Braganza, Salamanca, Braganza, chegou por aquí, é un aspecto cronolóxico, hai que mirar, pero están sempre moi relacionados cos muiños naviculares de soporte fixo. Bueno, pasa. Unha foto do Richouso, dalle. Reticulados, o horror vacuo dos reticulados temos entre Baíña e Belesar. Unha pedra ten reticulados e outra ten dous, andan a competencia. Outra ten cinco e outra ten oito. E isto chamase as Pedras da Cruz, está en Sabarís tamén, na extrema con Baíña. Pasa. Isto, pasa a seguinte foto. Bueno, isto chamase, sinto o nome, outro era Pabrón, este é a Rejeira da Mexona. Arte abstrata, e da impresión do que o reticulado está amortizado, está debaixo da arte abstrata, o sea, que taboleiros de 4 días, porque estaban ali os soldados, os pastores, mentre miraban paso bella xojando, non. É un... tivemos sempre a manía de decir que a nosa arte era a arte das curvas, círculos concéntricos, labirintos, espirais, pois non. Hai tamén, será que somos dunha zona un pouco máis cadriculada de mente, pois temos estes reticulados tamén. Normalmente de 9x9, de 8x7, pero temos tamén de metro e medio de ancho, con incompleto. Dale. Isto cando descubrimos en febrero do ano 84, sabíamos de 4, pero a luz rasante pola noite fixo-nos descubrir, Eduardo Mesa, min, estes dos máis aquí, son os traballos de prospección e digitalización que fixemos para unha pequena musealización ali en Sabarís. Un cartel moi sinxelo e barato, xa de meter unha patada está tirado no chan, pero bueno, se fora caro, perdías 300 euros e perderon solo 100. É o que hai, non dalle. Bueno, pasa, isto é limpando unha pedra coñecida, había un reticulado, unhas letras que nos rompe un pouco os esquemas da antigüedade e todo isto, e debaixo da tona de terra apareceron dous máis de distintas dimensións, dalle. Este non é pequeno, está incompleto, está descoberto no 84, estivemos dibuixando coa última posición que fixemos aí. Que é isto? E onde está isto? Ao lado hai en 12 ou 14 pedras máis. Isto é o Teiro dos Lameiros tamén. O Teiro dos Lameiros é onde está ese panel xigante dos 15 metros de largo, 5 de ancho, pero en 200 metros arredondo hai 42 petroglifos. É un sitio unhas características especiais na antigüidade. Ben, bueno, isto vai un parque eólico aí, é un motivo dos que temos para ver se somos capaces de botar os outros 10 muiños que quedan abaixo. Este é outros temas apaixonantes, hai que traballar en condicións. Non lle sei o topónimo, non é que no dija, en un sitio entre fronteiras, entre Belesar e Olla, dalle, mirade o que hai, un muiño navicular, pero esas pedras que hai soltas por aí tamén son muiños naviculares. Isto requiere excavación, requiere moito traballo. Isto está a 600 metros de altura, xa non é en calquera sitio, lado do mar, como tamén os temos, na franxa intermareal. Está a 600 metros de altura. Estes son outros, un sitio que se chama o Pousiño, oito na mesma pedra, nas chans da Valga, perto de Mámoas, hai unha Mámoa a 150 metros, unha visibilidade sobre Santa Treja ali ao fondo. Isto rompe os esquemas, uns achados que hai en Pino de Loro, provincia de Zamora, que en 3 km a redonda destes muiños hai uns 2.500 muiños directamente relacionados ca minería aurífera, estudiado, publicado, mandaron o libreto outro día por Sánchez Palencia, o tipo do Cesí, un rapaz daqui de Moaño, Brais José Currar, que foi, está estudiando iso. Ali está clarísimo que para moer o proceso final da multuración do material que ten ouro, pero aquí a Serra da Grobe é aurífera tamén, pero non está directamente relacionado co filón de xisto que temos norte-sur, máis ben escapa desa zona. Este é o panel que vos decía, pasa que esta foto é moi fea, é o panel que vos decía de 15 metros de largo por 5 de ancho, dai aí, Outeiro dos Lameiros, un dos mellores petroglifos do mundo, hai hoteles con 72 cabalos, escena de equitación, escena de monta e outros dos máis ali, todos circulando de esquerda a dereita, menos este dolor que están dándose un bico, que a mí en vez de cabalos parecen de raposos con las cultos, polilargos, orellanos. Que isto, o primeiro curro da Serra da Groba. Home, temos algo de escena. Non tiñen outro recurso estilístico, puxeron a varios niveis e da impresión de que están tratando monte arriba. É a esquematización total. Rabo, cabeza, 4 rayas para baixo, menos. Este daqui, este era un alumno ventaxado, que lle deu volume poñendo esas dúas liñas en paralelo.
está nun sitio que domina unha superficie abaixo onde están os outros 40 petroglifos que hai reticulados por todas partes. Bueno, pensar que aquí as visitas de noite que fixemos son multitudinarias, e fixemos todos os anos unha, dúas, tres, con escolares. Hai dos anos subimos a Serra da Groba, pois 700 escolares durante a primavera, dos distintos colexios do Valmiñor, porque, ou empeza, a millón salvagarda que temos do patrimonio, que empecen os nenos a coñecela, para cando sean alcaldes e presidentes de montes que a respeten, ou que saiban onde están para non respetala, e se non facemos nada, que os paisanos saiban o que hai, para cando miren subir un coche, vayan atrás del e a ver que pasa. Dale. Bueno, unha vista do sitio, o Tero dos Lameros, o proceso de limpeza, reticulados, un aquí, dous ali, catro entre a floresta, no mesmo petroglifo que temos sin dibuixar, hai un reticulado aquí moi esvaído, es que o levo 3DS de probas que fixemos outro día, dai. Bueno, isto é un petroglifo de arte abstracta, que chamamos número 1, está tamén no Tero dos Lameiros, unha pasarela lateral, un cartel explicativo, dai, se non consumes o tempo, este está pejadiño, o anterior, de día non se ve prácticamente nada, e de noite, coa luz rasante, como cando che facía unha radiografía do peito, isto este con tal, ou unha ecografía dunha empreñada de 8 meses e medio, oír de noite o valor engadido que ten arte rupestre. Hoxe fomos pola mañá unha marcha no Centro Cultural que nos chamou ali, nada máis que desde Tebra, couso a pé, que nos meteron unha paliza de medo, visitamos Mamos, visitamos un castro e visitamos o petróleo do Monte de Todo. É unha pedra opaca que ali os surcos son de 7 de ancho por 3 de fondo e miras algún, pero mirase francamente mal, é casi antipedagóxico, aí hai gente que non volvo máis, pero está para mirar isto, e de noite é un mundo completamente distinto, só das luces e das sombras. Home, decir que isto son tabuleiros de xogo. Isto estaba completamente debaixo dun manto de terra, dous eucalitos na parte dali, e a vista estaba esta esquinilla daqui, nada máis con follatos de eucalito en riba. Limpamos e apareceu un dos petroglifos de reticulados definitorios para decir que isto non é isto, é arte abstrata pura, están todos incompletos, que xojaban tamén cos medio serpentiforme ese dai. Non, está na superficie lisa, que se adaptaba mellor, se está tamén o Tero dos Lameiros, a 30 metros do panel anterior. Aquí o tedes, isto de noite, ademais, é como o Día de Reis, mandas chegar a xente ali, con todo apagado, e de golpe prendes a lámpada aquela, e queda... Ben, estes son petroglifos novos, este publicou no xa, un do lado, publicou no xa Costa Goberna no último revista do Instituto Estudios Vigeses, pero ao lado que se despistaron é que está o maior cabalo de Galicia, que é unha cara lateral, dai, a ver se puxen a foto. É un cabalo que está completamente baleirado, debe andar nos 60, 70 euros. Eu non sei se isto é o pé do xinete ou é outra cousa, pero mirades que se outra cousa está ben dotado, é o corpo completamente baleirado. Ten relación co reticulado caiolado, ou ten un estilo máis heródio, non o sabemos. Bueno, ben, dixemos que tínhamos a función de denunciadores tamén. Nunha finca de kibis de 300.000 metros, que quen dá o permiso, xa vos dixe, que é o presidente de Montes, pero é tamén o conselleiro de urbanismo, era un petroglifo catalogado, en xisto, unha cara vertical do xisto. Aí era parcialmente recuperable que estaban as pezas soltas, parte de verdade que foi avisarlle hoxe, levar dali o señor, autoridade por parte da comunidade de Montes e autoridade por parte do Concello, autoridade electa. O día seguinte isto estaba formando parte dun socado lateral, isto e a Vila Romana desfeita. É de verdade que non sei o que hai que facer. Detrás hai unha prospección aurífera romana, o sitio chamase a Boa Ventura aquí e o Sobral do outro lado. Quien catalogou púxolle o topónimo e o descuido que a veces ten os arqueólogos coa toponimia. Isto chamase a Boa Ventura, caseta da Boa Ventura, e pola outra parte o Alto do Sobral. Na ficha de catalogación pon a Mouta, que é un barrio que está a 2 km daqui, pero hai que perder un pouco tempo. Iso parte da prospección e parte da catalogación. Leva máis tempo, pois cobra máis caro, que non pasa nada. A parte da Vila Romana, isto non eran cortellos, aquí apareceron ánfora, tégula, mampostería por todas partes. Tamén levamos o presidente de Montes aquí. Foi avisar o día seguinte plantarme ese kiwi dese caro, o que chaman kiwi gol, kiwi ouro, e desa finca cara, ou desa finca dese kiwi caro. O día seguinte meteron todo, rejadío, tal, exclusión. Unha persoa
d'outro país, non sei se máis normal, máis normalizado como chamare, estaría orgulloso en 300.000 metros de finca e os 500.000 metros que ten ao lado de ter un xacemento romano. Poñería Kibis Vila Romana. Kibis ao que lle dera gana. Un inglés, un catalán, un navarro, un sueco estaría orgulloso. Aquí, un señor que é multimillonario e propietario de Kibis Atlántico machacou completamente unha vida, unha chamarlle vila, o asentamento romano que queirades, a ter 1800 anos, 1700 o que teña, pois foi machacalo máis. Dalle. Tégula, ánfora, mampostería, das dependencias que houbera, o que fose, entedes o pivote dunha ánfora, dalle. Bueno, iso é que hai palina, arqueoloxía, un palincesto, entón, aparece de todo, dalle. Un peso de tear, gravado polo outro lado, marcado polo outro lado, entedes. Que nin lle importa, porque eu outro día por banda, como rajando a sentencia, o presidente de Montes puxo unha pan pedir, díxome que as excursións que fajamos polo seu territorio, ano que ven que con permiso, que senón que non nos deixa, que nos denuncia, e en enseñar o patrimonio, estará a lei de Montes así, non sei, que non nos deixe ir andar polo seu monte. Bueno, máis marcas, digitais... Bueno, pasa, iso estaba... Iso é a ficha que hai feita, con foto, con todo, este petrolífero que había, que non é unha excelencia, é un petrolífero. Non temos culpa que nos gravara fora un chafalleiro, pero... Era un petrolífero, dai, non, é máis contundente. O que chama a atención que este é granito, eu sei que Ana Filgueiras, cando fixera aquel traballo, máis Tomás, alá nos montes do Incio, que vai para Caratría Castela, por ali, teñen arte rupestre sobre xí, sobre pizarra, e en dous casos teñen reticulados tamén, non fui capaz de miralos ainda, pero é escasísimo arte rupestre sobre xisto e máis nunha cara vertical. A cronoloxía non a sabemos e nos importa, pero aí tedes. Iso está desfeito pola máquina, cunha catalogación rematada por tomos en decembro de 2007, e no 2010 non chegou ainda o Concello. Aí falta osmose, comunicación, non sei que falta, algo falta. Non sei de quen é a culpa, miña non. Dai. Ben, era algo máis aquilo que miraba de salí, hoxe, iso está debaixo de... está producindo kibión, de alto valor, refadido, dai. Isto era cando localizamos os cachos de pedra con restos de gravados, bueno, aquí lle propuxemos, haberá que analizar as pedras que están rotas, e recuperar as que se poidan, e reproducirlo no sitio, ou no outro lado. Foi matemático, o día seguinte non había absolutamente nada. O alcalde recibiu unha orde de paralización de Pontevedra, o día 14 de abril, e paralizou a obra o 4 de maio. Eu entendo que o alcalde non soubera nada o 14 de abril. Eres unha autoridade, comunican xo 14 de abril, e automáticamente para a obra. Bueno, para a obra, non tiña licencia municipal. Non se pasou nada, pero é que tampouco podía parar a obra para que non deu permiso, non? Pero para, pregunta, asesora, declaración a voz de Galicia, por unhas pedras antigas non vou parar os postos de traballo. Pero ninguén está dicindo que non se paga a finca de Kibis. Dalle. Ben, iso. Dalle. Se son fotos xa redundantes, aí tedes... O que vos falaba das visitas e remato, que deben ser cerca das 9, polo menos. Esta visita, o maior labirinto que conocíamos ata o momento, que é a Laxe Cruzada en Torroña, a toponimia canta, Laxe Cruzada, 120 cruces de cristianización, porque aquí división, non hai división de ningún tipo, pois subindo escolares, neste caso explicando nunha marcha que empezamos de día e acabamos de noite pola Serra da Groba, desde aí explicamos talasonimia, toponimia, para cando os nenos sean grandes, en vez de poñer finca las garzas ou os camellos, que pregunten como se chama o sitio e que respete a toponimia como un patrimonio máis do noso país. Vale, que isto de noite, hoxe de día non mirábamos ni o 10% disto. Aí mirades o que está diante da cámara. Está cheo redor pola pasarela un traballo de musealización de Anta de Moura, que fixo hai uns 3 anos ou así. Hai unha pasarela, cheas o monte, o sitio chama a atención porque hai unha cartelería explicativa, hai un respeto. Nos subimos xa con escolares o ano pasado, con moitísima xente de Tebra, con xente de fora, e claro, a resposta á oferta cultural en condicións únicas. Isto é o que puña, por decir, ese proxecto 3D, esas son as probas que se fixeron en Baiona, no Outeiro dos Lameiros, esa estrela tampouco lle dá moita antigüidade ao petroglifo, pero está aí tamén.
ese a figura central daquel panel do Outeiro dos Lameiros. A xente cando chega di que un rodaballo, non vai moi, non sei se que di un rodaballo, están fartos de comer chichos e queren comer rodaballo, pero algo de parecido ten. Isto non é fotografía, é levantamento 3D, como a publicidade esa que tedes aí na porta, nun proxecto que temos de facer un levantamento durante 9 días dunhas 20 superficies e dá tempo á máquina, ali no Valmiñor. En principio era para o resto de Galicia, pero non dá máis que para o Valmiñor e Oia. Ben, eu penso que para rematar, non sei se quedan moitas máis fotos, pero teñen que dar dúas nada máis, iso é Silleiro. Iso, por moitas cartas náuticas, portolanos, libros de derrota, libros de faros, moita bibliografía que consultes, aí hai 7 ou 8 topónimos. Aí dinche a Carral, Fornos, isto chamase o Lobo, e pou batería de Silleiro, a batería militar que hai ali, e a recollida de toponina, iso está no mar, pero aplicable a terra tamén, os mismos prerrogativas, e dalle a foto seguinte. Iso é a densidade que hai. E isto mesmo temos o feito, por exemplo, bueno, desde a entrada do río Miño ata a praia de Patos, e agora estamos facendo, estou revindo en estes momentos, tamén a ría de Pontevedra, aquí hai arqueoloxía tamén, subacuática. O ABC non é porque foran suben a ler no ano 31 todos os marilleros, era un barco de parella, de bolsas que se afundiu aquí no ano 31, morreron todos. A hemeroteca día apareceron aceite, madeira e boinas. O Cunichán, se o dalle a Gonzalo Navaz e tolea. O dalle un filó, Antón Santamarino sabe que facer con él, porque nosa zona a palabra con non está viva. Existen 3 casos da toponimia, o con, o condisidro e o barrio do con alá en Parada, en Gondomar, en Irán. Pero un con, chan, bueno, pode ser, pero que pasou? Que aí no ano 1906 viña un barco cargado de semente de algodón, alá para casi 3 millóns de kilos de semente de algodón, viña de Alexandría para Xaspus en Gran Bretaña, e quixo entrar a botar carbón na ría de Vigo, e mirou que a de Baiona era máis bonita, e quiso se meter para aquí. Hai que pensar que o faro novo que hai, os sinais lumínicos que había na costa eran cativeiros, había un faro pequeno ali onde mirades o faro vello, ali había un faro pequeno que de noite con néboa, con chuvia e con un misto non mira absolutamente nada, e aí afundirse un barco diante da atravesada Pedra Percebeira. Que pasa? Que o barco chamábase o Cunningham. Entón, no inglés de Baiona, na falleja de Baiona, fixeron a traducción simultánea e o Cunichán. Isto é a interacción, hai marinheiros sabe que hai cerro de baixo. Onde se afunda un barco, os marinheiros marcan sempre porque é un pesqueiro novo que se crea. Por iso marcan sempre. O ABC está marcado, despois aquí afundiuse nesta mesma pedra, afundiuse outro barco de Baiona, Cabo Villano, no ano 50 e tantos. Non hai máis fotos. Este é o mesmo, Santa Treja, esta toponimia importantísima, os varios cuncheiros que hai en Santa Treja tiñan que apañar as lapas, os mexilóns, percebes, no algún lado, apañábanos aquí, e a maior densidade que eu topei de topónimos do mundo, porque pensade que a toponimia, aparte de ser unha axuda indispensable para a arqueoloxía e para máis cousas, a historia da botánica, para a filoloxía, por suposto, para a etnografía, dá moitos datos para a arqueoloxía. Pero a toponimia, inda que designe pedras, sitios, lugares, montes, ríos, muiños, a toponimia, a función primordial, función primeira é de ser localizador. Un neno que nacía nunha vila mariñeira, ou que nacía nunha aldea de Galicia, aparte de aprender vaca, carro, mión, millo, monte, outeiro, todo iso, o vocabulario galego, centos de palabras que tiña que aprender, tiña que aprender centos de topónimos. Neno, vai a erva atrás do lajar. E o neno vai, nin Google Earth, nin nada, non fai falta. Porque aprendeu un código de sinais antes. Entón, se os que andan aquí esta zona percebeira moi boa, saben que aquí hai unha manta de percebes para cando abran a veda, ou antes de que abran a veda, se chama o restaurante, entón, teñeno marcado xa, e saben, pero, se din, hai unha manta de percebes ali cerca da Barbela, a Barbela que é a punta dali, e a donde vou, se daqui ali hai casi un kilómetro, non teñen ni idea. Ora, se aprendín ese código de sinais que designa as veigas da aldea, as casas, a casa do Chitas, a casa do Chazo, do Chaveiro, de quen sea, tamén dai a seguinte foto. Está todo cheo de nomes, pero porque a toponimia é localizadora, entón, se hai percebes no púlpito, é aquí,
E se hai un alboio nesta posta che non avería, e avería la pase aquí, o una pinaza, o boas robalizas, que aquí tedes, a robalizeira, as pedras de Alfonso Cruzado, que sería secoitado, o morreu aí, o foi... É un palincesto que vai deixando toponiña moi recente, pero que, sobre todo nas grandes realidades orográficas, como son montes e sobre todo ríos, Miño, Umia, son nomes paleoeuropeos, non está ben estudado iso por Edelmiro Vascas, sobre todo, son nomes que levan aquí centos de anos, miles de anos, porque que o Tambre se chame Tambre, e aquel río que desemboca ali ao fondo se chame o Tamuxe, e o mismo que o Tame, e o mismo que o Tame se dice en Londres. Ou aí, non sei se hai que falar con María e coa Gingutas ou con quen, pero un contubernio europeo había, e na fala que dou, iso mírase moi ben no río Guadiana. Ana significa en paleo europeo, é unha corrente de agua. Chegaron os árabes que Ana xa lle perder o sentido e chamaronlle o Guadiana, o río como o Guadalhorce, o Guadalquivir, e chegaron na conquista despois dos cristianos do norte o río Guadiana. É o río, río, río. Cando perdes a noción da primeira palabra que significaba, e cando nos venía outro día un nome, o Alto do Coto, xa non sabemos o que é un coto, pero como é a chama o Alto do Coto. Dentro de 100 anos, cando non sabemos o que é nin Alto nin Coto, chaman o Outeiro do Alto do Coto. Porque funciona como un palincesto, dá moitísimos datos para todo este curso. Dixen, acabouse, bueno, é un millón de gracias pola atención.